Bueno, eu penso que sobre todo foi unha temporada movida, no sentido de que tuve bastantes problemas de saúde, creo que como todo o mundo este ano, e bueno, intentamos dentro do posible pois ir sacando resultados a pesar deso, e bueno, ainda así pois conseguimos estar a un bon nivel e sobre todo pois notar que din un paso adiante este ano como ciclista. En que sentido, en que notas ese paso? Bueno, pois en resultados, en estar máis adiante nas carreiras, pois entre os 10 primeiros en moitas, disputando e tal. Entonces, pois pasar de ser un máis a coller algo máis de peso no equipo, pois en moitas carreiras sendo como líder do equipo e collendo responsabilidade, entonces a verdade é que sí que notei ese punto de madurez e de experiencia e, bueno, dar ese paso adiante que tamén quería dar de maneira personal. A continuidade no equipo está garantida? Sí, o sea, teño contrato hasta final do 2023 e, bueno, entonces tamén tranquilo nese punto por ter por lo menos o ano que ven asegurado para competir. Cales van ser os teus adestramentos, a tua preparación a partir de agora, no mes de outubro de 2022? Bueno, sobre todo este mes tomalo algo máis de descanso, salgo a entrenar todos os días, pero digamos algo máis relaxado, pois 3 horas, etcétera, todos os días sí que fago, pero bueno, non tan pautados, ir a dar paseos, tomar algo máis de calma, salir na bicicleta de mountain bike, que normalmente non salgo. Bueno, desconectar un pouco este mes, xa o 1 de novembro empeza a preparación específica e 100% dedicada para chegar ben a xaneiro do ano que ven e empezar a temporada o mellor posible. Vas subindo chanzos o ano que ven, ahora mesmo, que objetivo podes marcar sensatamente? Bueno, a miña intención é tratar de empezar a despuntar nunha carreira, tratar de meterme adiante, incluso quero ganar unha carreira para o ano. Esa intención é moi difícil, ganar cada vez costa máis, xa que está o nivel altísimo e ademais a calquera carreira ven xente de primeiro nivel. Entonces, pois esa é a miña intención, dar ese paso adiante, tamén esperar que a salud nos respete, porque bueno, este ano, por exemplo, sí que tuve momentos da temporada nos que chegaba moi ben, ainda así conseguín bons resultados, pero por motivos de saúde, por exemplo, este ano pasei a mononucleosis, aparte do COVID a principios de ano e posteriormente unha mononucleosis que ao final, ainda que competindo, pois mermoume bastante o rendemento e non puiden, digamos, dar todo o que tiña. Que che falta como ciclista para dar ese paso a ter victorias, a empezar a ter palmarés? Bueno, eu penso que o que falta é andar máis, non? Ao final, se tes pernas, estás adiante, tamén hai que saber correr, pero bueno, penso que saber que correr teño bastante boa maneira no pelotón e podo aspirar a ganar carreiras. Faltame ese puntiño de calidade, pero bueno, penso que estou a moi bon nivel, pola idade sobre todo, ao final con 21 anos non debería prácticamente nin estar como ciclista profesional, debería estar correndo en sub-23 en amateur, e bueno, xa acabei das voltas a España, xa estou adiante en moitas carreiras profesionais, entonces é un nivel máis que aceptable e incluso quizáis para estándares de outros anos, ahora mesmo non, porque se despunta moi xoven, pero noutras épocas sería algo que non sería nin sensato estar así. Entonces eu creo que é un nivel moi bo, que estou tamén progresando adecuadamente, non? Sin demasiada presa por facer as cousas xa, senón que, bueno, pensando a largo plazo, xa que a carreira de un ciclista profesional ata os 37, 38 anos alárgase sen problemas e quedame moito por diante, entonces hai que tomalo con calma.